Avilés 2, Marino 1, Sporting B 1, Lealtad 0, Oviedo 0, Langreo 0, Somozas 2, Murcia 1, Compostela 2, Atlético Astorga 0 e Tropezón 1, Zamora 2. Oportunidade perdida do Racing de Ferrol nesta xornada volveu de Baleiro de León, Gustavo. Ademais era unha gran oportunidade porque xogaban entre sí a Unión Deportiva Logroñés e o Guijuelo, partido que tamén rematou con empate, e era unha boa ocasión a que tiña o Racing para distanciarse dese quinto posto. Bueno, ao final non só non se distanciou nesta xornada, senón que se lle achegou o quinto clasificado, e o que ven por diante, Óscar, é para agarrarse, porque vindeiras xornadas, Guijuelo e Unión Deportiva Logroñés. Van ser partidos decisivos. Absolutamente decisivos para entrar nese playoff de ascenso. Foi un partido que estivo marcado por este gol. Minuto 4, un exxogador do Deportivo B, Víctor Díaz, facía o 1-0. Despois, moito dominio do Racing, oportunidades como ese lanzamento de Michael Mesa, pero sen concretalo. E o pouco de comezar a segunda metade, vexan a xogada e o gol deste dianteiro que ten a Cultural Leonesa, que está a ser o segundo máximo goleador da categoría, Isaac Akeche, que está, vamos, nun momento realmente espectacular. Cando tes un goleador así, tes moito gañado. É que os equipos que teñen goleadores xa estamos Un gran remate nunha posición E o centro acrobática. espectacular, tamén. A Cultural Leonesa, que dixo seu adestrador ao final do partido, unha defensa heroica, empatou o Racing, que nunca se deu por partido, co 11º gol no campeonato, é o máximo realizador do Racing, de Pablo Rey. Se le van aí unha pelexa a Pablo Rey e Joselu. E Joselo tamén puido chegar aos 11 goles. Antes, minuto 90 de partido, por esta, bueno, entende o árbitro que se deixa caer Adrián Cruz, que se tira intencionadamente, segundo cartón amarelo, non vai poder xogar a vindeira xornada, a menos que o Racing presente recurso. E no minuto 94 acontece isto. O árbitro primeiro non pita penalti, despois a instancias do asistente sí que o asubía. Vaya dúas accións as protagonizadas polo árbitro neste partido. Aí estamos a ver a man. En esa última xogada falla Joselu o lanzamento de penalti. Absolutamente decisivo, unha acción que protestaron os xogadores do Racing. Escoiten por qué. Ha tenido mucho valor en pitarla, porque habitualmente coges, te lavas las manos y vas para casa. Pero el penalti es claro. Y después la reclamación que hacemos es que en línea le dice que había jugadores de la Cultural dentro del área, que el penalti se tiene que repetir. Y él cogió y se fue para... A verdade é que, sea así, a atitude do árbitro curiosísima. Bueno, sí, primeiro atrévese, pero despois recunca. Bueno, isto pasa, sí, home, partidos que xogas fora da casa, e isto foi o que aconteceu. Aí Joselu tivo a gran oportunidade de transformar o penalti. Por certo que, unha vez rematado o partido, Joselu segundamente no camiño de volta, dándolle pois a cabeza por esa acción do penalti, puxo isto en Twitter que nos chamou moita atención. Creo que compre suliñalo con esa faciana de Michael Jordan. Fallei máis de 9.000 tiros na miña carreira, perdín casi 300 partidos, 26 veces confiaron en min para facer o tiro gañador, fallei, fracasei unha e outra vez na miña vida, e esa é a razón pola que teño éxito. É unha boa filosofía. Sí, é unha boa filosofía. Pois Joselu, el tentouno, evidentemente, só falla o penalti. O que tira, claro. O que tira, o que se atreva a tiralo, polo que pon Joselu en Twitter, se volve a haber outra oportunidade, el vai no tirar. Pues quen sabe, igual chega esa oportunidade de vendir a semana nese partido tan importante que xogará o Racing ante o Guijuelo. O vindeiro domingo na Liga das Cidades veremos ese gran partido entre o Racing de Ferrol e o Guijuelo a partir das 5 da tarde. O encontro desde as 4:30 con toda a previa aquí na TVG2 na Liga das Cidades. Seguimos o repaso a esta xornada na segunda división B, cun equipo que non se quere render, que quere seguir mantendo as súas opcións de chegar aos 4 primeiros, e que, quen sabe, pode chegar a Sociedade Deportiva Compostela. De momento, eles fixeron unhas contas e as contas estánlle saindo. Segundo partido na casa desde que comezaran a facer as contas, segunda vitoria, ademais empataron fora da casa e
o Compostela que resolveu este partido diante do Atlético Astorga pola vía rápida. Fixádevos na xogada do primeiro gol, unha xogada fermosa que parte do porteiro, parte de Ramón, combinan 5 ou 6 xogadores da Sociedade Deportiva Compostela, mirade ese balón cara a banda esquerda, sempre con moita paciencia, o centro sobre a área, e aí Yacine de cabeza acaba facendo o 1-0. A mí pareceme un golazo este tanto. Yacine, bueno, os datos están aí, 5 partidos como titular, Óscar Timi. 5 goles. 5 goles. Un gol por partido, seguramente era o que lle estaba a faltar ao Compostela, un goleador, unha referencia goleadora, e por fin apareceu con Yacine, que mesmo tivo esta ocasión, aí quedou en oportunidade, en posible penalti para facer o 2-0, o Compostela que buscou a xogada do 2-0, e esta chegou contra o final do primeiro tempo. Por aí aparece o lateral Catú, que se aproveita dunha pelota rexeitada na frontal da área e marca o 2-0, gol da sentencia. E a partir de aí, bueno, dormiu un pouco o partido Compostela, que en ningún momento sufriu, triunfo por 2-0, e bueno, tócalle agardar erros de rivais, pero Compostela de momento está na pelexa. 13 dos últimos 18 puntos. Sí, sí. Hoy es un partido 4-0, 5-0, haber goleado. A mí me da esa pena, porque sí que es verdad que hemos hecho un arranque inicial de partido muy bueno y luego desde arriba, que yo estaba con el público, pues la verdad que hoy pues me aburría. Y en el descanso precisamente que eso hemos comentado en el equipo. Lo mejor es el resultado, ese 2-0, pero hay que hacer muchísimo más porque cuando un equipo está mal, cuando un equipo, ya lo hemos hablado aquí muchas veces, sobre todo con el amigo Reigosa, que lo ha comentado, ya, tienes que ser asesino, tienes que golear lo que hizo el Astorga allí con nosotros, pero no sé, nos cuesta. Bueno, e a xogada curiosa do partido, seguramente da xornada, vexan a entrada de Portela que adoita facer as entradas aos xogadores rivais, pois fixolla a justo o delegado da Sociedade Deportiva Compostela, e ademais foi o que levou o golpe. E que veu que estaba co cartón dos trocos, sí, a ver se vai ser para mí. Sí. Apagamos o letreiro. Qué bueno. Vaya golpazo que levou Portela na faciana, saltoulle o protector bucal. Aí está, justo afortunadamente non lle pasou nada. Tivo moita sorte, porque a acción é destas que por unha tontería acabas mancado. Te podes facer moito dano. Acabou o taboleiro tirado polo chan, e probou no delegado, ao principio non funcionaba, bueno, realmente unha imaxe das curiosas. Afortunadamente Portela puido seguir xogando, o delegado puido seguir anunciando o troco, que neste caso era do equipo contrario. Bueno, quedou todo nun susto, pero imaxe curiosa, que ata lle lesiona o delegado os xogadores. Bueno, pois ao final, sen consecuencias esa xogada, consecuencias boas no Deportivo con ese triunfo da Sociedade Deportiva Compostela, que vai seguir aí na pelexa. Tamén houve boas novas, e no último suspiro do encontro, que cando mellor sabe, para o Coruxo. O Coruxo gañou 2-1, bueno, creo que xa cando pasas dos 40 puntos xa consegues aí unha marxe de tranquilidade. Agora mesmo o Coruxo ten 42 e vai haber esta parte final da temporada, pois iso, con moita tranquilidade. E ademais gañou seguramente un dos peores partidos de toda a temporada, porque imos ver cal foi o heroe da vitoria. Chámase Brais, este rapazo que lle deron a alternativa dende hai un par de meses, e el foi o auténtico artífice de que o Coruxo puidese xa non sumar un punto se non conseguir a victoria. Marcou pro Coruxo Pedro Vázquez, minuto 3 da primeira metade. Que tamén está marcando nas últimas xornadas, moi efectivo. Sí, leva 3 goles prácticamente consecutivos Pedro. E despois vexan as oportunidades clarísimas que tivo Valladolid na primeira e na segunda metade. Aí ten a Rafa Sáez, estaba vendo o partido preocupado, porque cando o mellor xogador do teu equipo é o porteiro, non é que vayan demasiado ben as cousas. O pouco de principiar a segunda metade, marcou o Valladolid con este remate de cabeza de Ayub. Por certo, xa o dixemos varias veces, Valladolid entrenado por un técnico galego, coruñés, Rubén de la Barrera. Aí estamos a ver o gol de Ayub. Tivo esta oportunidade, bueno, outra imaxe das que sempre nos gustan, ver os campos cheos da segunda B da terceira, esta oportunidade clarísima pro Valladolid, salvada por Brais, e na última xogada do partido, minuto 93 de encontro, a saída dun córner, barullo, a pelota chegalle a Alberto García, e mira con que suspense acaba no fondo da rede.
Vaya xogada. Primeiro parece que chapa o porteiro, escápalle das mans, a pelota que vai aí como un caracol e acaba no interior da rede. Desesperados os xogadores do Valladolid, seguramente despois de merecer algo máis, acabaron levando de Coruxo unha derrota que lle dá moito aire ao equipo de Rafa Sai. Y hay que reconocer que el rival ha hecho un partido extraordinario, nos ha quitado cualquier tipo de iniciativa en el juego y nos hemos encontrado con una lotería, ¿no? Teníamos moitas gañas de entrar no gorismo 40, hoxe temos 42 puntos, estamos a 7 partidos vista do remate da competición, prácticamente o que é o obxectivo obrigado, non? Que a permanencia o temos moito máis cerca. Admirable ese esforzo do Coruxo, como admirable a temporada que está a facer un modesto entre os modestos. Os Somozas Gus esgotan os cualificativos para a súa campaña. Sí, que o partido do sábado que podemos ver na nosa segunda canle era partido dunha cidade de 500.000 habitantes como en Murcia contra un concello, unha aldea de 1.200 habitantes. Realmente, bueno, non resisten comparación. Pero E todo aínda por riba, comezando como comezou o partido. E comezou por debaixo no marcador, como tantos outros partidos, comezaba en desvantaxe o Somozas, con ese gol de Javi Flores, o Murcia, vamos, que é un aspirante clarísimo a estar a vindeira temporada en Segunda División A, e aí estamos a ver xogadas, este penalti non o asubiou o árbitro. Para min é penalti, empurra, Ese saca o brazo. desplazamento, creo que é David Prieto, sí, aí estamos a ver ao exxogador de Clube Deportivo Lugo, e aquí sí asubiou penalti. Esa caída, entrada de destempo tamén de David Prieto, e o árbitro aquí sí pita penalti. Con suspense porque ninguén sabía que asubiara, correu a cara ali, igual saque de porta, pero bueno, ao final foi penalti. Aí estamos a ver a xogada dende varios ángulos. Aí David Prieto, non sei, faiseme raro que pecara un pouco de pardillo. E o gol do empate marcado por Edi. Era un gol importantísimo porque a cousa por abaixo, despois repasarás a clasificación, Óscar, está moi quente, pero este tanto, xa non che digo nada, minuto 78 de partido, lanzamento de falta de Eber, non toca ninguén, para min erro claro do porteiro do Murcia, e ao final 2-1, un partido que acabou quentiño, despois veremos por qué entre os adestradores de ambos os dous equipos. El equipo se rehace de todo, compite siempre y bueno, a veces como hoy tenemos premio, otras veces pues lamentablemente no llega, pero el equipo está siempre ahí. A Chari vive de eso. O raro que leve tantos anos aquí en España facendo o mismo. Vive de eso. Ahora mismo está máis xusto físicamente, lle costa máis tamén, pero vive de eso. Nos chaman obreros dende ali a prensa, que somos entes en calidade, que non chegamos ao fútbol profesional e que non temos a calidade suficiente para competir con equipos como Murcia. E mira, ao final, onde se xoga no verde, falamos no verde e calamos bocas no verde. Penso que é unha victoria moi merecida, moi traballada, ante un equipo que penso que vai ascender porque é un equipazo. Que malo é desprezar sempre aos rivais antes dos partidos, en este caso, ademais, pagando cunha derrota, Gus. Vaya cabreo que había no Somozas. O que pasa é que moitas veces este tipo de cualificativos ou cando te cualifica, ímolo ver agora un tuit que sacaron os xogadores do Somozas, seguramente colgaron isto no vestiario antes de empezar o partido. É a crónica ou a previa de La Verdad de Murcia, previa ao partido. Este tuit de Mar Martínez dicindo hoxe o Somozas gañou nun escenario onde foi moi fiable toda a temporada, nun campo pequeno que estaba nunhas condicións excelentes, cun público exemplar e diante dun equipo cargado de grandísimos xogadores. Estamos na mesma categoría que o Real Murcia. Todo porque en La Verdad de Murcia puxeran que facían 2.000 kilómetros o Murcia, pouco menos que desprezando os Somozas, falando que aquilo era como ir xogar a aldea dos bárbaros. Que esas cousas o que supoñen ademais é que o equipo que recibe o desprezo, pues, evidentemente motívase moito máis. Por iso, todos os tuits de todos os xogadores dos Somozas, ao final era grande obreros, porque os cualificaban como obreros do fútbol que só están xogando nos Somozas porque intentaron estar máis arriba e non poideron. Están nun equipo pois de cutre. Sí. Pero estas cousas non é a primeira vez que pasa, Luis. Ás veces estes tipo de desprezos que se volven na contra. Efectivamente, volvense na túa contra porque
ao rival estás lle dando argumentos e armas para, si xa ían sair motivados, pois saen hipermotivados. En calquera caso, enhoraboa, Somozas, polo triunfo e por esta fantástica temporada. De momento, fora de postos perigosos, aínda que, como veremos despois na clasificación, sen poder descoidarse. O que, lamentablemente, caeu xa uns postos que a verdade é que se viña anunciando nas últimas jornadas e o Celta Begus. Sí, comenzaran a temporada con 3 vitorias consecutivas, comenzaran moi arriba, pero a traxectoria do Celta B nas últimas xornadas levouno por primeira vez en toda a temporada a postos de descenso e ademais nun momento da competición crítico. Perdeu por 2-0 en Burgos, goles de Javi Hernández e Gabri Gómez, os 2 goles nos primeiros 30 minutos da primeira metade. Non é que sexamos profetas, pero que se vía vir, porque esa trayectoria que tiña o Celta B, os partidos como estaba a perdelos, a verdade que indicaban que ia chegar aí abaixo. Bueno, e ademais agora ten un calendario complicado, porque lle toca Guijuelo, creo que Cultural Leonesa, Racing de Ferrol, Unión Deportiva Logroñés, son os que o Celta B pode gañar. Ou aí motívase máis. Bueno, hai que agardar unha reacción do filial do Celta, porque dende logo se meteu a estas alturas de competición nunha dinámica moi perigosa. Fútbol o vindeiro domingo, tamén o sábado con ese Celta B Cultural Leonesa. Repasamos esa clasificación, hai cosas moi interesantes que salientar. O Oviedo